Fan 20 anos do peche da venda de Inespal, aquela privatización levada a cabo polo goberno do señor José María Aznar. Curiosamente, incluso diría irónicamente, hoxe é un dos momentos nos que o aluminio cotiza máis alto no mercado internacional. Non deixa de ser tamén bastante paradóxico que o Estado español permita a liquidación do seu sector de producción de aluminio cando iste resulta máis rendible. Ninguén acaba de dicirlles por que non se pode intervir a planta da Coruña. Isto nun Estado, o español, onde se investiron 20.000 millóns de euros no rescate do sector bancario e onde se rescataron tamén autoestradas por valor de 6.000 millóns de euros, pero non hai cartos para que a SEPI, que debería servir para isto, interveña unha factoría que produce un elemento esencial para a economía como é o aluminio, que ademais precisa unha intervención mínima para a súa posta en marcha. Non se justifica de ningún xeito o que está acontecendo con esta empresa. Pensamos que as responsabilidades atinxen a todos os niveis administrativos. Atinxen a Xunta de Galicia, tampouco respondeu a Administración Central. Eu non sei que parte do goberno é a que non respondeu. Eu tamén creo que aí hai que asumir responsabilidades completas. Pareceme difícil estar ao mesmo tempo no goberno e na oposición. Creo que aí hai tamén un problema de credibilidade. Un non pode responsabilizarse da metade do que fai o goberno e da outra metade non. E tamén eles nos transmiten que, desde o nivel local, aínda que non teña competencias, desde o que atinxe a responsabilidade que lle toca a alcaldesa da Coruña e a esta corporación, que non se fixo, non houve todo o compromiso necesario nesta loita. Unha loita complexa, unha loita difícil, unha loita que non promete victorias, pero unha loita esencial. Non se sabe cal é o destino daquela carta que se iba a mandar á industria. Non se lle devolveu aos traballadores ninguna resposta. Non se sabe que xestión se están facendo, en definitiva, para evitar o peche da planta. ¡Queremos trabajar! ¡Que no se diga!